Benvidos, benvidas á 12ª sesión plenario. Benvidos, benvidas á antepenúltima rolda da primeira fase deste concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. E como sempre, para ser o xuiz das nosas preguntas, temos o xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tibor en Meira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas, que tal? Pois vamos sobrevivindo. Teño unha cataplasma que parece unha vaca vella. Hai que desatrancar, aí sí que hai que desatrancar, Xa vos pido desculpas porque polo medio da sesión igual boto as tripas. Non hai problema, aquí estamos perfectamente habituados, é o que hai, o inverno é o que toca, ten estas cousas. Ben. E hoxe temos a dous concursantes de auténtico luxo que se unen a este cadro de participantes que cada vez son máis nesta sesión plenario. Por unha banda, imos saudar a un xogador da terceira regional. Ele é de Samarugo, pero xoga en Román, no Catro Roldas. Esteban Carracedo, que tal? Moi boas, como andamos? Hola, moi boas, que tal? Como vai esa temporada no Catro Roldas, Esteban? O obxectivo é ascender este ano? Sí, empezamos ben, agora estamos nun pequeno bache, a ver se somos capaces de reconducir a situación rápido. Pois a ver se o Catro Roldas volve poñerlle ese cor amarelo á segunda regional, que sempre está estes últimos anos pelexando por ese ascenso. E dende Samarugo Román, todo queda no concello de Vilalba, imos cara a Mariña, cara a Foz, porque ali, claro, está un dos grandes, un dos clásicos do noso fútbol, que non é outro que Javi Chinchón. Que tal, Javi? Moi boas. Hola, moi boas, que tal estamos? Antes de nada, Javi, que tal foi esa peregrinación ao derbi da Mariña entre o Burela e o Foz? Bueno, pois un pouco peculiar, non? Polo tema da estrada esa que estaba cortada, bueno, simpático, estuvo moi simpático porque, bueno, ao ir camiñando, pois, te encontras con moita xente pois, que non ves se fai tempo, bueno, é unha forma distinta de vivir un derbi e de ir a Burela, non? Ben, apenas foi o resultado, pero, bueno, é moi bon ambiente, moita deportividade, moi ben todo, verdad. Javi, ti que, ademais, esta temporada comezaches adestrando o Pastoricense. Javi, como dicimos, un dos clásicos, pasou por moitísimos equipos, especialmente da Mariña no noso fútbol, agora tamén como adestrador. Non sei como estás vivindo esta nova etapa sin o día a día do traballo. Bueno, xa vemos que evidentemente vendo fútbol sí, non, Javi? Como levas? Sí, por suposto, se non é de unha maneira a ser de outra, non? O fútbol é un pouco, é o que nos fai un pouco, ese motor que nos fai andar, e ahora disfrutando do fútbol, pois, desde a grada, disfrutando un pouco, sobre todo aquí no Martín Zotero, o que pode ir un pouco pola Mariña, non? Pero, bueno, ben, disfrutando de outra maneira. Pois xa están os nosos participantes presentados, todas as cartas en riba da mesa e, como sempre, imos comezar esta sesión plenario a modo de quenda de penaltis. 5 preguntas para cada participante e en xogo un posto nos oitavos de final. Carracedo como representa o Catro Roldas e Javi Chinchón como representa o Foz. Comezamos polo equipo de menor categoría, así que vai comezar xogando Esteban Carracedo. Imos coa primeira rolda de preguntas. Esteban, esta di así: sí ou non, Fran Pastor xogou algunha vez no Cabreiros? Dalle. Soname do Río Torto, pero do Cabreiros diría que non. A resposta é correcta. Claro que non. Pastor e Cabreiros, claro que teñen algo en común, que é a hora de lindar. A hora de lindar é, pero pouco máis. Fran Pastor está no Porto Marín e pasou por equipos como o Río Torto, como ben dixeches, o Pulverín ou o Pol. Así que, resposta correcta. Empezamos ben. Aí estaba ese pequeno chiste escondido e Fran Pastor, polo momento, nunca xogou no Cabreiros. Imos agora coa pregunta para Javi Chinchón nesta primeira rolda. Carlos Carrera ou Gerardo Carrera? Quen ten máis carreira como porteiro? Javi, dalle. Entendo que Gerardo Carrera como porteiro,
entendo que pouco, entonces diría que Carlos. Resposta correcta. De momento levamos pleno de acertos. Como ben dis, Gerardo Carreira ten moita máis experiencia a hora de marcalos e non de pararlos. Carlos, ahora mismo, pois, está de gardamallas no Ribadeo, xunto co meu veciño Dani. Mandamos un saludo. Pois mandamosles un saúdo tanto a Carlos como a Dani Moirón, o adestrador da Pontenova, que dirixe o conxunto de Ribadeo. 1-1 nesta primeira rolda de preguntas. Imos a pola segunda rolda de preguntas. Imos a por esa segunda rolda de preguntas. De novo quenda para Esteban. E a pregunta di así: Ramón Labrada ou Iván Labrada? Quen xoga no Guitiriz? Iván Labrada. Segundo acerto consecutivo. Sí, señor. Iván Labrada é o actual xogador do Guitiriz. A Ramón Labrada, témolo aquí por Meira tamén labrando no campo. O Iván terá máis activo, pero este tamén lle vai dando ben os veteranos, me parece. Pois labran os dous neste caso, pero quen xoga no Guitiriz, quen labra no Guitiriz é Iván. Que hai que dicir tamén unha cousa, porque no caso de Labrada, de Ramón, Labrada é o apelido, no caso de Iván non se apelida Labrada, ningún dos seus apelidos é Labrada, pero é que é nativo da parroquia de Labrada, de Guitiriz. Por iso, con ese alcume é coñecido un dos xogadores, un dos míticos do cadro guitiricense. Pois, a quenda agora de Javi Chinchón, esta segunda ronda de preguntas. E a pregunta di así: que equipo da Mariña ten nome dunha virxe que celebra a súa festa o 2 de febreiro? Dalle. Área. De rúa. Resposta correcta. Temos outro novo acerto. Sí, señor, a Candelaria, que se celebra o xoves que ven, creo, o día 2 de febreiro. Pola Candeloria, ningunha ave boa soa, aí están a piques de celebrar as súas festas, e ese equipo da Segunda Regional Norte actualmente que lle dá nome, que leva ese nome da Candeloria, unha virxe tamén moi celebrada por moitos sitios e tamén moi, digamos, mencionada no refraneiro popular por ser aí do comezo de febreiro e xa comezar a primavera, aínda que hoxe eu aquí teño bastantes follas de outono. Pois imos 2-2 nesta segunda rolda de preguntas. Imos agora para a terceira. Para Esteban. Nome do mítico futbolista dos 80 e tamén algo dos 90, que era alcumado a zurda da pastoriza. Dalle. Edrosa. Edrosa, Gonzalo Edrosa, un histórico da banda do Lugo, primeiro como xogador e despois tamén como adestrador. Un gran xogador. Por suposto que sí, que tamén deixou dinastía, o seu fillo Gonzalo Edrosa, tamén xogador de varios equipos da provincia. As lesións lastraron un pouco o pequeno dos Edrosa, pero, sen dúbida, grandes referentes do noso fútbol e tamén, sobre todo, grandes persoas pro noso fútbol, así que o noso saúdo para a familia Edrosa. Continuamos, que anda para Javi Chinchón, nesta terceira ronda de preguntas. Como lles chama Fútbol en Lugo na guía os xogadores que levan máis de 10 anos nun equipo e nunca xogaron en ningún outro? Dalle. Sáleme Juan Clubman, pero me imagino que non vai ser esa. É parecido, estás aí a punto, entón simplemente matizamos un pouco, volvo a matizarche a pregunta e douche opción a que respondas. Na guía de Fútbol en Lugo, como digo, aparece pois datos de diversos xogadores e demais, aqueles que levan máis de 10 anos nun equipo e nunca xogaron en ningún outro, na guía teñen un nome en concreto. Pois non sabría dicirche. Sáleme esa, pero non sabría dicirche outra resposta. Juan Clubman, non sei, xogadores, non sei, decanos, non sei. Non sei a resposta.
Anduvo moi cerca, anduveches moi cerca, pero non é a resposta correcta. É home ou muller de club. Dicías, perdona, Javi? No, digo, ahora que o di, que me dou conta de haberlo leído na guía, pero non sabía a resposta. É como catalogamos, non che salía, tivéchelo aí e non che salía. Home de club ou muller de club. 3-2 no marcador, imos para a cuarta rolda de preguntas. Aínda queda sesión. Cuarta rolda, para Esteban Carracedo. En que estadio adoita xogar os seus partidos como local o Club Deportivo Lugo feminino? Dalle. Estou dudando. Na Reigous, en Friol, pode ser? Non é correcto. Deixaxeste levar porque fai anos sei que o Lugo tuvo un convenio co Friol que sí que ten xogado ali, pero fai anos. Actualmente xogan na Cheda, ao lado do Anxo Carro. Tuve unha moi boa experiencia aí xogando ao fútbol 7 tamén, que case máis que sacar cos bois do campo. Arrastrache ali no artificial ou que, plenario? Fixen un pequeno giro, pero claro, giroume a cabeza, pero despois as pernas quedaron enterradas e houbo que parar os dous partidos que había, Houbo que chamar, houbo que avisar as emerxencias. Houbo que avisar. Así que continuamos 3-2. Opción de empate, estamos na cuarta rolda para Javi Chinchón. En que equipo xogan e dan a cara e moito por el as irmás Nuria e Maite Louzao García? Dalle. Pois, vouche dicir o Friol, porque non teño nin idea. Non é correcto. Están no Antas, que, bueno, están pasando regular porque non hai moitas xogadoras, pero, bueno, eles aí están loitando e defendendo o equipo da Vila da Morte. Como ten que ser. As dúas irmás Louzao que seguen aí defendendo as cores do equipo da súa vila con moita dignidade. Imos para a quinta rolda de preguntas. Está todo moi igualado porque continúa a vitoria momentánea de Esteban 3-2 diante de Javi, pero esta última rolda pode ser ou non decisiva. Verémolo a ver. Pregunta de novo para Esteban Carracedo. Este ano xoga en preferente, Esteban, pero en que categoría estaba o Porto Marín na temporada 16-17? Hai xusto 6 anos. En que categoría estaba o Porto Marín, Esteban? Dalle. En terceira autonómica. Tíenlo bastante claro e a resposta é correcta. Terceira regional, sí, señor. Que ascenderon a segunda xa aquel ano e en 5 anos 3 ascensos. Aí é nada. Aí están en 5 anos 3 ascensos, este ano competindo nesa preferente. Pois con este acerto de Esteban xa temos gañador, pero imos por deferencia, evidentemente, facerlle a pregunta tamén a quenda de Javi Chinchón, para ver como quedaría este resultado final. Así que vai a pregunta para Javi. Esta pregunta vai cunha pista, comeza cunha pista. Pasou desde que existe fútbol en Lugo. E a pregunta é, en que ano deixou de competir no fútbol senior o Garabolos? Dache. Diría que no 20. Non, 2017. Vai facer na primavera 6 anos. E o fútbol en Lugo existe dende o 2016. Xa fai, como corre o tempo. Aí estamos, dando malla. Sí. Dando malla dende hai uns aniños e esperemos seguir. Pois con este resultado rematou a sesión plenario número 12 co resultado de Esteban 4, Javi 2. Parabéns, Esteban. Gracias. Esteban, moitas grazas por participar.
parabéns por o pase aos oitavos de final, así que veremos na seguinte rolda, Esteban. Moitas gracias. Moitas gracias a vos e vémonos na seguinte. A ti tamén, especialmente, sempre especialmente lle damos as grazas a esas persoas que deciden participar con nós e non pasan de eliminatoria, porque non nos vamos seguir vendo na sesión plenario, así que especialmente as grazas para ti por involucrarte con nós, como sempre o fixeches, e nada, vémonos por aí nos bares e nos campos. E no muelle. Vémonos Aí no muelle. está, aí. Eu máis ben no muelle. Noraboa, Esteban, e noraboa vos polo traballo, como vos digo sempre, así que a seguir con Fútbol en Lugo a tope. E como sempre, o noso colaborador habitual, Plenario Veiga, non cures moito ese catarro e bota fora canto antes que te necesitamos a tope, vale? Ou aprende a nadar o virus ou o líquido. Vémonos na próxima, que será xa a penúltima sesión plenario desta primeira rolda. Aínda queda algunha praza por aí, así que xa o sabedes, non o dubidedes, vide pasar un bon cacho con nós e apuntádevos a sesión plenario en futbolilugo@gmail.com. Grazas e ata a próxima.